los que podremos apreciar o esforzo das últimas semanas de todos os nenos e nenas. En primeiro lugar, actuarán os nenos de 3 a 4 anos, que bailarán unha canción chamada Buscando unha estrela. Así que un forte aplauso para eles e elas. A continuación, actuarán os nenos de 5 anos bailando Volver a casa por Nadal, así que comenzamos a aplaudir porque vai ser un gran espectáculo.